non se grava o consumo real de auga, sino se grava o consumo potencial. Gravar o consumo potencial querese decir que non se vai a fomentar o aforro, porque se queres fomentar o aforro, o que vas a gravar é o consumo. Se considera que son 3 persoas por casa, ao fixar a taxa fixa por persoa e suministro, decir, son 3 persoas por casa ou 3 persoas por comuneiro no caso das traídas comunes. Quer decir, estamos establecendo unos parámetros altísimos, incluso cando se fala de cual sería o consumo no caso de non existir contadores, é dicir, se vai ao máximo, ben a concesión que existe, é dicir, o papel, é dicir, a concesión que se ten, ou ben aqueles parámetros que Aguas de Galicia marca no Plan Auga 2010-2025 como necesarios para unha población determinada dun lugar determinado, metendo tamén como uso doméstico, neste caso, os usos non domésticos, co cual o que se vai é unos parámetros máximos de cara a que sempre a recaudación sea eficaz. É dicir, outra cuestión fundamental é que os concellos son, en este caso, quenes van a ter que cobrar. Son os concellos os que se abriron a cobrar, son as comunidades de usuarios legalmente constituídas. Temos que falar que o 23% da población deste país se tuvo que levar ela a auga ás súas casas, decir, que é a titular da captación e a titular de toda a suministración, o sea, se tuvo que buscar a vida, e en ningún caso hai previsto ningún tipo de investimento para este tipo de xente. Incluso se miramos o plan Auga, que é o plan de abastecimento de Galicia 2010-2025, o que se di é que non se prevé ningún tipo de actuación para as traídas comunais ou veciñais ou particulares, cando é o 23%. En cambio, sí, en este caso, sí que se nos aplica a maiores. Hai que ter en conta de que non vamos a ser capaces de controlar a onde van destinados os cartos, e que a finalidade dos cartos é un investimento no propio ciclo da auga, ou no propio dominio público hidráulico, e teria que haber uns mecanismos de control, tendo en conta de que Aguas de Galicia, é dicir, funciona no dereito privado e non vai a pasar polo control do Parlamento. O que se está establecendo é un oscurantismo total. É dicir, outra cousa que hai que subliñar é que este decreto, esta proposta de decreto, se saca a exposición pública en realidade cando a xente está de vacacións. Quer decir, se saca en agosto, en un plazo moi corto que remata para nos hoxe, e que ademais sin dar moito lugar a que a cidadanía se entere, ou a participación ciudadana que fala a Directiva 2060 europea, non? Cando fala do tema da auga. Entón, a todas luces é unha aberración, é un abuso, e está deixando a marxe no caciquismo, na medida en que a determinación, demasiadas cousas están sin determinar e as deixa para que as determine a propia Aguas de Galicia ou a propia administración. É dicir, habría que fijar índices máximos de contaminación, non se fijan, había que fijar cando en realidad non hai que pagar o canon, non se fija, había que diferenciar ben entre os usos domésticos e non domésticos, e nós, como xa dixemos cando se presentou as indagacións a lei de augas e cando en toda a campaña que desenvolvimos en este sentido, o Sindicato Labrego Galego, consideramos que é un abuso grande a cidadanía, a privatización que se está permitindo, se está abrindo a porta a especulación do líquido elemento, que a auga non se garantiza, para nada se garantiza un mínimo social que permita a xente beber, porque sin beber morremos, é dicir, que permita a xente con baixos recursos beber ou producir elementos para o seu autoconsumo, e polo tanto, seguiremos loitando en este tema, porque nos parece unha barbaridade. É dicir, a parte de ir aos tribunais, que pensamos que poda incluso ter aspectos que rayen bastante ca legalidade, intentaremos facer a excitación social para que non se leve a práctica este canon nin a propia lei de auga.